Ocupámonos agora do sector leiteiro. Os gandeiros galegos súmanse á folga de entrega de leite que iniciaron outros colegas europeos hai 14 días. 300 explotacións atenderon a chamada do sindicato labrego galego e van reducir a suministración ás industrias. É un paso máis na procura de solucións á crise que atravesa o sector. Vai ser unha folga discontinua na que participarán explotacións de diferentes comarcas de Galicia en días alternos. O sindicato labrego galego seguirá apoiando os actos de protesta mentre dure a folga europea. Os gandeiros do sindicato labrego galego volveron tirar onte milleiros de litros de leite para reclamar prezos xustos. Pero é que a única maneira de reivindicar unha vez máis que non estamos de acordo ca pampomina esa toda que nos venderon no mes de xullo e que nos siguen vendendo día tras día, que teñamos paciencia. Non estamos pa paciencias, estamos desesperados, estamos vivindo unha agonía e estamos vendo que os nosos políticos están asentados nunha tesitura como se non pasara nada. E despois que nos deixan en man, unha vez máis, da industria para que ela nos marque o prezo. Un prezo de miseria. Un prezo de miseria que é o que estamos vendo nestes momentos. Nestas 11 cisternas que teñen en total unha capacidade de 90.000 litros, acaban precisamente de participar e de decirle a este e aos gobernos que se poñen por diante que aquí non nos cala ni Dios. Moitas gracias e seguiremos véndonos a noite, compañeros, porque ese é o fundamental da nosa organización. E a señora ministra se atreva a decir que se atreva a decirlo públicamente a esta xente que está aquí, a toda esa xente que está aí e a toda esa xente que hoxe, como o resto dos días, está vertendo o seu leite para que precisamente se visualice como lle están chegando as súas medidas. Cal é o precio medio que nas explotacións de Galicia se está cobrando neste momento? Dicídelle vos. O precio medio son de 22 céntimos a media de a maioría das explotacións de toda Galicia, ¿no? Entonces estamos moi preocupados porque vemos que o sector que se está caendo e a xente do rural quería seguir vivindo no rural, pero dadas estas circunstancias e os políticos non toman medidas, calculamos que en un plazo corto, 6 meses ou antes, moitas explotacións tendrían que pechar por non poder facer frente aos pagos que teñen que facer mensualmente. E por riba, agora ven a subida dos impostos que nos acaba de rematar máis, ¿no? Queremos solucións e futuros para poder vivir do que queremos.